Hai moito tempo, na antiga Grecia, vivía un músico chamado Orfeo. Era coñecido polo seu fermoso canto e por tocar un instrumento chamado lira, como unha pequena arpa. A súa música podía encantar os paxaros do ceo e mesmo facer chorar as pedras. Orfeo amaba a unha fermosa ninfa, un espírito da natureza, chamada Eurídice. Estaban profundamente enamorados e os seus días estaban cheos de alegría e melodía. Pero un día triste, a traxedia golpeou. Eurídice foi mordida por unha serpe velenosa e morreu. O seu espírito foi ao inframundo, unha terra sombría dos mortos gobernada polo rei Hades e a raíña Perséfone. Orfeo estaba desconsolado, non podía imaxinar a vida sen ela. A súa pena era tan inmensa que decidiu facer algo que ningunha persoa viva se atrevera xamais. Viaxaría el mesmo ao inframundo e suplicaría aos deuses que trouxeran a Eurídice de volta. Entrou nas covas escuras, co corazón pesado, pero coa lira na man. Mentres viaxaba máis profundamente, comezou a tocar a súa música engaiolante. A ese súas melodías flotaban polas frías e silenciosas salas. O can de tres cabezas, Cerbero, normalmente feroz, xemía suavemente e deixouno pasar. O ese espíritos dos mortos detiveron o seu vagar interminable, escoitando con nostalxia a súa fermosa canción. Mesmo as furias, as aterradoras deusas da vinganza, derramaron vagos. Finalmente, Orfeo presentouse ante o poderoso rei Hades e a súa raíña, Perséfone. Tocou unha canción tan chea de dor e amor que abrandou os seus corazóns severos. Suplicou o regreso de Eurídice, prometendo amala sempre. Parecía que a súa música conquistaría a propia morte. Hades e Perséfone foron conmovidos pola súa devoción. Aceptaron a súa petición, pero cunha condición absoluta. Eurídice pode seguirte, tronou Hades, pero ti debes ir diante. N debes mirar a cara atrás, nin unha soa vez, ata que os dous cheguedes ao mundo dos vivos, por riba da terra. Se te viras, ela perderase para sempre. Esta era a regra, non unha proba de forza ou astucia, senón unha proba de confianza absoluta e de foco no futuro. Orfeo estaba moi contento. Prometeu que non miraría cara atrás. Comezou o seu longo ascenso, con Eurídice seguindo en silencio. O camiño era empinado, escuro e cheo de sombras. Orfeo escoitaba os seus propios pasos, e ás veces, pensaba que escoitaba os dela. Estaba ali, seguíalle de verdade, ansiaba ver o seu rostro, saber que estaba segra. Pero lembrou a súa promesa e mantivo os ollos fixos cara adiante. O ese minutos parecían horas, e as horas parecían días. O silencio detrás del era inquietante. E se tropezara, e se os deuses o enganaran. Comezou a dubidar, a sentir ansiedade. O mesmo bordo do inframundo, onde a luz do mundo superior se filtraba, estaba finalmente á vista. Sentía a calor do sol na súa pel. Deu un paso máis, e despois outro. Case estaba fora. Pensou que escoitara un lixeiro murmurio, ou quizais era só vento. Desbordado de alivio e cun desexo agonizante de confirmar que ela realmente estaba ali, xusto cando cruzou o limiar a luz do sol, Orfeo volveu a cabeza. E ali estaba ela, Eurídice, de pé xusto detrás del, a só un paso da liberdade. O eses seus ollos atopáronse cos del por un breve e desgarrador momento. Pero cando os seus ollos atoparon os dela, un suspiro escapou dos seus labios, e como fume no vento, foi arrastrada de volta, desaparecendo para sempre na escuridade do inframundo. Orfeo mirara cara atrás. Nese instante, o seu futuro con Eurídice quedou esnaquizado. Estivera tan preto, pero o seu ollar cara atrás, mesmo por amor e preocupación, custoulle todo. Aprendeu unha terrible lección, ás veces, para avanzar, non se pode mirar en absoluto cara atrás ao que se deixa. O camiño por diante, aínda que incerto, é o único que leva a novos comezos. Demorarse no pasado, por moi tentador ou cheo de nostalxia que sexa, pode impedirmos alcanzar o noso futuro. Así que, lembra o tráxico conto de Orfeo. Cando esteas nunha viaxe cara a un lugar mellor, non mires cara atrás, non vas por ese camiño. Subscríbete a Galicia Andrepo para máis historias lendarias.